Gracias por asistir a esta rolda de prensa. Hoxe presentamos o contido da 27ª edición da Feira do Viño de Valdeorras. É para min unha satisfacción comparecer ante vós xunto ao alcalde do Barco de Valdeorras, Tino Alonso, para contarvos as novidades e do programa deste importante foro de promoción dos nosos viños. Unha das citas anuais máis relevantes para divulgar os brancos e tintos da nosa comarca. A estas alturas ninguén ten dudas. A Feira do Viño de Valdeorras é xa unha cita plenamente consolidada no calendario e no gastronómico galego. Con todo, siga a ser un evento que cada ano evoluciona para medrar. Nesta ocasión celebrarase do 29 ao 31 de maio, cunha novidade destacada. Desde que se celebra nesta localidade do Barco, a feira comezará por primeira vez na tarde do venres. Esta ampliación permítenos alargar a experiencia e ofrecer máis tempo para que os visitantes se podan acercar ao Barco de Valdeorras e gozar dos nosos viños. Queremos seguir avanzando como referente de enoturismo galego, unha liña na que traballamos desde o Consello Regulador co apoio das distintas administracións. Dar comezo en vendres axudanos, sin duda, a traer máis visitantes, amantes da enogastronomía que veñen de distintos puntos de Galicia e tamén de outras partes do país. Pero esta non é a única novedade. Este ano a feira cambia de sitio e vaise celebrar no campo da festa, no Paseo do Malecón, un espazo máis céntrico e máis accesible, pensado para abrir aínda máis o evento tanto aos visitantes como aos propios veciños do Barco. Desde o Consello Regulador e o Concello pretendemos que a feira sexa máis visible, participativa e integrada na vida do Barco. Aproveito a ocasión para agradecer ao alcalde Tino Alonso a implicación municipal na organización desta nova edición da Feira do Viño e tamén a Xunta polo seu firme apoio ao foro a través da Consellería de Medio Rural e de Turismo de Galicia. Un dato que refleja o bon momento da nosa denominación de orixe e a participación. Este ano contamos con 22 adegas confirmadas, sendo a cifra máis alta cando menos da última década. Isto evidencia a forza dun sector que cree no seu produto e aposta por iniciativas como esta para chegalo tanto ao público xeral como ao especializado. Partimos ademais de cifras de edición, con máis de 3.500 visitas e alrededor de 22.000 copas servidas. O reto este ano é superalas, medrar en participación, pero tamén na calidade da experiencia. Lograrémolo ofrecendo un produto cada vez máis cuidado e recoñecido, como xa pudemos comprobar recentemente no túnel de viño no que participamos dentro do Salón Gourmets de Madrid fai un par de semanas. Queremos, en definitiva, a xenta a descubrir Valdeorras a través do potencial dos nosos viños, encabezados, por supuesto, polos godellos, xa convertidos en señal de identidade de Valdeorras. Precisamente, alrededor de godellos xira o cartel ilustrador que anuncia este ano a nosa feira e que hoxe presentamos. Baixo o lema "Regodéllate co godello 100% de Valdeorras". A proposta convida a mergullarse nunha experiencia sensorial única que mezcla terra, identidade e cultura co viño. A maiores tamén aproveitaremos a feira para dar a coñecer viños elaborados a partir de outras variedades que expresan o seu carácter único da nosa terra. Apostamos por ofrecer degustacións de ampla gama de referencias das nosas adegas, promovendo, iso sí, o seu consumo responsable. E todo isto levámolo a cabo nun ano moi especial, no que celebramos o 80 aniversario da nosa denominación de orixe. 80 anos de historia, esforzo colectivo e defensa dun produto e dun territorio que hoxe están máis vivos ca nunca. Arrincaremos ca inauguración oficial de carácter institucional e co pregón ás 7:30, sendo o horario da feira das 7:30 ás 12 horas do venres. O sábado 30, en sesión mediodía de 12 a 3 e a tarde de 8 ás 12 horas da noite. E o domingo de 12 a 4. O vendres ás 11 da noite, que coincida ademais co seu 50 aniversario e ca Orquesta Olympus o sábado á mesma hora.
Tamén durante o fin de semana habrá charangas animando o ambiente, como Charandonga o sábado, o charón ou a charanga Terras do Beibei o domingo. A feira complementase cunha proposta de actividades paralelas gastronómicas, unha zona de comidas onde se ofertará pulpo, churrasco, paella e embutidos. Na zona verde do malecón, o carón do río, habilitarase un espazo para catas, con actividades como unha degustación de viños de Valdeorras maridados con delicatessen galegas, que será o sábado a partir das 8 da tarde. E un show cooking do recoñecido chef galego José Manuel Mallón ás 9:30 da tarde. A entrada ao recinto será libre e os asistentes poderán adquirir copas e tickets para as consumicións a precios accesibles. Xunto a isto, no Xardín Botánico desenvolveranse actividades pensadas tamén para o público máis infantil, con propostas lúdicas e educativas relacionadas coa viticultura, incluindo colchonetas no recinto, convertendo así a feira nun evento para todos os públicos. En definitiva, invitamos as familias, turistas, visitantes de distintas procedencias, profesionais do sector e medios de comunicación a acompañarnos nesta nova edición da Feira do Viño de Valdeorras. Estamos convencidos de que será, unha vez máis, un escaparate excepcional de que somos e do que queremos seguir sendo. Para toda a información da feira vamos ter unha aplicación con toda a información, bodegas participantes, stands de produtos alimenticios baixo paraguas de Agacal, as distintas actividades musicales, infantís, enogastronómicas, etc. Horarios e tamén información de como chegar a Valdeorras desde distintos puntos do país. Os tickets poderánse comprar tamén unha semana antes no Consello Regulador, para esos que queran evitar facer largas colas durante a feira. E tamén se vai informando de toda esta información nas redes sociales durante todas as semanas antes da feira. Moitas gracias agora, e agora te doi a palabra ao alcalde. Nos acabas de contar, en fin, bueno, bo día a todas e a todos, benvidos aquí ao Concello do Barco, edificio do Concello, a Alcaldía. E, en primeiro lugar, o que quero é agradecerlle ao presidente do Consello Regulador a súa presencia aquí no Concello do Barco para presentar unha cita que tanto os barquenses como eu creo que todos os veciños e veciñas da comarca xa sentimos como nosa, porque tras 27 edicións da feira e nos seguindo sendo anfitrións, que tamén é de agradecer que segades confiando no Concello do Barco como anfitrións. Para nós, repito, é un privilexio, tanto para nós como gobernantes do Concello, como eu creo que para todas as barquenses e barquenses, sentirnos orgullosos de que a feira máis importante do viño da nosa zona se celebre no noso Concello. Sabedes que as portas do Concello estuveron sempre abertas e siguen estando abertas e seguirán estando abertas, sobre todo a futuro, cando a feira siga evolucionando e siga progresando, que tal como dixeches antes, me gustou esa frase de que a feira evoluciona para medrar. É importante que evolucione para medrar, e eu creo que este ano o salto de calidade é moi importante, porque o recinto onde se vai a celebrar permite moitas máis posibilidades que o recinto anterior. Aposta por ese cambio para levála para o malecón e a ampliación do formato un día máis, eu creo que sí que vai a servir para que ao Barco e a Valdeorras, porque ao final veñen ao Barco, pero veñen a toda Valdeorras os visitantes de fora e os propios visitantes daqui da comarca. Esa nova ubicación vai a servir para disfrutar moito máis do que se lles propón. E, sobre todo, ese día máis, eu creo que tamén vai a influir bastante. A parte máis amable de todo este evento, que é a de felicitar a DO por ese traballo ben feito que estades a facer, sobre todo por as adegas, que nos acabas de dar un dato moi importante, e é que este ano vai haber máis adegas que nunca, polo menos que nos últimos 10 anos, non? Ese é o dato que destes, 22 adegas. Eu creo que é un dato moi importante que pouco a pouco todas as adegas participen, que os adegueiros ou os responsables desas adegas se den conta de que hai que estar e de que hai que apoiar a feira e hai que apoiar a DO. Non é só estar para aproveitarse, senón tamén estar para apoiar. Así que eu só me queda invitar ou convidar
as veciñas e os veciños a que participen, a que disfruten e logo que nos veñan moitos visitantes de fora. E dende logo tamén felicitarvos polo cartel porque me encantou, me parece un cartel moi novedoso, moi moderno.